Bos días, imos a solucionar o modelo da proba 2020 que temos de ensayo para Sabao. Entonces, como vos decía antes, o día 25 faremos unha proba de recuperación e de ensayo para os que vayan a Sabao, a selectividade, que vai ser como esta. Vai ter 8 preguntas das que tendes que lexir e facer 5. Empezo ca primeira. A que tipo de biomolécula pertencen os oligosacáridos? Bueno, pues isto penso que o sabedes todos, pero pertencen aos glúcidos, non? Entonces, é un tipo de biomolécula orgánica que pertence aos azúcares. Con decir isto chegaba. Por que unidades estruturais están formados? Bueno, pues os oligosacáridos están formados por monosacáridos. Que un monosacárido era unha molécula de azúcar, un disacárido eran dúas. Que era un oligosacárido? De 2 a 10. As máis grandes eran os polisacáridos. Entonces me dice que indiquedes o enlace que se establece entre esas unidades. É un glúcido, está formado por monosacáridos e o enlace, todos os sabedes, o enlace o glucosídico. Entonces tendes que representalo. Mirade, vos recomendo que cando fagades esta representación poñades sempre a glucosa. Entonces facedes un hexágono co oxígeno á dereita ou podedes estar facendo ahora todos a vez que o estou repasando e sabades facendo o solucionario que debíades de ter as cámaras encendidas que non hai nada que ocultar. Isto é como estar na clase. Entonces na clase non tedes por que estar con un gorro posto. Non pasa nada. Entonces, escribimos o hexágono e o unimos. Como reaccionaba o enlace glucosídico? Sempre, sempre reaccionan os OHs. Se o primeiro H do hexágono o pos hacia baixo vai ser alfa, se o pos hacia arriba vai ser beta, como que irades. E o OH do pentágono do lado. Fórmase auga e queda un oxígeno. Bueno, pois dice que citedes un exemplo de oligosacárido e que indiquedes a función. Estou segura que algún de vos vai a pensar ai, pero que non dimos exemplos de oligosacáridos. Non é certo. Pensade o que era un oligosacárido. Cando vai de 2 a 10, cantos disacáridos dimos? Pois pertencen tamén aos oligosacáridos. Podedes decir lactosa, maltosa, sacarosa, calquer disacárido, é decir, a utilidade. Se contestamos lactosa, pois o azúcar do leite. Se decimos sacarosa, pois é o azúcar común. Se decimos celobiosa, é un disacárido que vai a ser constituyente da celulosa. E se decimos maltosa, é un disacárido que vai a ser constituyente do almidón. Hasta aquí, algunha dúbida? No. Por favor, contestad en alto. No. Non? Non. Vale, me alegro. Segunda, de que maneira se poden atopar as sales minerais nos seres vivos? Bueno, pois se non vos acordabades, vos lo repito. Precipitadas e disoltas. Que son as precipitadas? Pois son as que son sólidas. Entonces, unha sal mineral precipitada está sólida. E as ionizadas ou disoltas. Cales son as funcións das sales minerais nos organismos? Repaso rápido. Mirade, as precipitadas ou sólidas son as que forman o esqueleto, as cunchas, os caparazóns, vale? E as que están disoltas son as que están en forma de ións. Entonces, as sólidas solen ter funcións estruturais, os osos, os dentes, as conchas, e as que están ionizadas o que van a servir é pois, para o impulso nervioso, por exemplo, nos fenómenos osmóticos, entonces, na contracción muscular, esas serían as funcións. A que se debe a naturaleza polar da auga? Bueno, a auga é un dipolo. Vamos a repasalo. Por que era un dipolo? Porque a auga estaba formada por un átomo de oxígeno e 2 de hidróxeno. Se vos lembrades, o oxígeno ten 6 electróns na última capa e o hidróxeno 1. Pero que si compartían esos electróns por enlaces covalentes, formábase a molécula de auga. Pero había un problema, e é que o oxígeno é moi electronegativo, entonces os electróns dos enlaces tenden a estar máis cerca del que do hidróxeno. Entonces, eso é o que facía que a molécula de auga estuvera polarizada. Repito, os electróns que están nos enlaces covalentes quedanse máis cerca do oxígeno, ese vai a ser a parte negativa da molécula, mentras que os hidróxenos van a ter
os electróns máis alonxados deles, vale? Entón, xa temos a segunda. Algúnha dúda? No. No. Vamos ca terceira. Realiza un esquema que relacione a fase luminosa e a fase oscura da fotosíntese. Localiza a nivel subcelular onde se leva a cabo cada fase e indica sustratos e produtos das mesmas. Bueno, esta era moi completa, esta pregunta. Entonces, si me preguntan isto, que teño que facer? Bueno, primeiro situarme no cloroplasto e despois pensar na membrana interna e na membrana externa. Cando facíamos o debuxo da fase luminosa, na membrana interna posicionábamos os fotosistemas, PS2 e PS1, e moléculas transportadoras no medio, vale? Entón, como empezaba a fase luminosa? O lo recordo, ca auga. A auga, en presencia da luz, chamase fotolise e liberaba electróns, protóns e oxígeno. Os electróns iban ao PS1, que seguían PQ plastoquinona, citocromo B, PC plastocianina, fotosistema 1, ferredoxina, hasta el NADP. Importante, tenéis que tener claro lo que pasaba en la fase luminosa, os lo repaso. Desde el agua, la luz rompe el agua. Los electrones recorren toda la membrana tilacoidal con un objetivo, ir a unirse o ir a que lo recoja el NADP. El NADP, que es un coenzima que en ese momento está oxidado, recoge los electrones. Muy bien, pero ese movimiento de electrones generaba un flujo de protones al espacio intermembranoso, que podían entrar por la ATP sintetasa y catalizaban la síntesis de ATP. Esto se parecía a la mitocondria, tened cuidado. Cuando los H+ y los electrones llegaban al NADP, se obtenía NADPH, coenzima reducido. Además, en la fase luminosa tenemos el ATP y tenemos el oxígeno. Por lo tanto, ¿qué tres productos hay en la fase luminosa? Coenzima reducido, NADPH, ATP y oxígeno. Bueno, vamos a ver entonces cómo podríais contestar vosotros en la SABAO sin complicaros. Un esquema que relacione la fase luminosa y la fase oscura. No te está pidiendo que pongas todo lo que yo os acabo de repasar, sino que tú representes en la membrana interna del cloroplasto unos redondelitos, en donde pongas a los electrones y las flechas de los H+, y pongas el producto NADPH2 y ATP. ¿Por qué? Porque luego dibujas dentro del estroma un ciclo en donde está representando la fase oscura. Pones el CO2 metiéndose hacia adentro y las flechitas del NADPH y del ATP de la fase luminosa entrando en la fase oscura. Lo que es importante de este ejercicio no es que describáis toda la fase luminosa que yo os he repetido para repasárosla, no, sino que indiquéis que las dos cosas, que son el coenzima reducido y el ATP, se consumen en el ciclo de Calvin. Eso es lo que realmente es importante aquí, porque os piden un dibujo, un esquema que relacione las dos fases. Entonces, fase oscura es, la repaso, en el estroma. ¿Qué pasaba en la fase oscura? El CO2 se fijaba, el CO2 se sumaba a la ribulosa. Eso lo catalizaba la rubisco carboxilasa. Y a partir de ahí sucedían una serie de reacciones hasta que se rompían en dos compuestos de 3. Uno regeneraba ribulosa y el otro formaba el alimento. Y en todo esto se consumía el ATP y el coenzima reducido de la fase luminosa. Me enrollo mucho para aprovechar a repasaros la fase luminosa y la fase oscura, pero realmente aquí era menos lo que teníais que representar. Localiza dónde se lleva cada fase. Bueno, pues a fase luminosa é na membrana interna tilacoidal e a fase oscura no ciclo de Calvin. E ademais, sustratos e produtos das mesmas. Entón, tendes que decir, con que empeza a fase, que precisas na fase luminosa? Auga, luz, coenzima oxidado. Que obtés? Oxígeno, ATP e coenzima reducido. Na fase oscura, que precisas? Precisas ribulosa, que un azúcar de 5 carbonos, e precisas que entre dióxido de carbono, CO2. E con eso vas a obter e precisas tamén os produtos da fase luminosa, o ATP e o coenzima reducido.
Bueno, esta quizás sea a máis difícil de explicarvos sen poder escribir no encerado. Dudas? No. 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 No? Bueno, na pregunta 4. Debuxa un cloroplasto dunha mitocondria, señalando os componentes. Bueno, aquí xa teño aberto do Lecto Biosfera para repasarvos pues, co debuxo mellor. Pois, lembrade, membrana interna tilacoidal, o espacio entre os tilacoides, espacio intermembranoso tilacoidal. Cando dos tilacoides están xuntos por un conxunto de columnas, eso chamase grana, que non podo pôr o ratón encima porque senón aparece a micrografía. O vedes aí o interior estroma, a grana, e vedes que ten tamén o seu propio ADN e tamén ribosomas no interior do cloroplasto. Cando pomos a micrografía, o cloroplasto este de aquí, o máis escuro. Este outro que tedes á dereita cunha mancha negra no medio é o núcleo. Isto é importante porque en algúns exames non penso que ahora non empregarán micrografías, porque está claro que nas ABAU van a pretender axudarvos, pero bueno, se as poñen, é esta oscura. Vamos a repasar tamén a estrutura da mitocondria, que non la preguntaba. Preguntábanos no mesmo debuxo, un debuxo da mitocondria. Bueno, fixademos que a mitocondria é moito máis vacía no interior. Ten membrana externa, membrana interna con unhas repliegues que se chaman crestas. No interior está a matriz mitocondrial onde pode estar o ADN e os ribosomas. Tamén ten espacio entre as dúas membranas, espacio intermembranoso. Se poño o ratón por riba, vedes que estas son as crestas da mitocondria, non? E que vedes que a diferencia é que o cloroplasto era moito máis estaba moito máis relleno todo o interior. Bueno, pois agora volvemos ao modelo de examen que estamos facendo. E aquí nos decía, na pregunta 4, que dibuxarades o cloroplasto e as mitocondrias, sinalando 5 componentes en cada un deles. Describe cal é a función que desempeñan estos orgánulos no metabolismo. Bueno, isto era fácil, non? A función das mitocondrias, cal é? Respiración celular. Moi ben, a respiración celular, non? Non é o catabolismo, pero en concreto, vos acordades cando vos decía que rutas metabólicas teñen en común todos os catabolismos? E todos decíades, ciclo de Krebs, cadena respiratoria, fosforilación oxidativa. Entón, na mitocondria suceden estas 3 cousas todos en común. Ben, e cal é a función do cloroplasto? Pois sintetizar materia orgánica na fotosíntese, non? Tamén vos pregunta aquí se se poden atopar os dous orgánulos nunha mesma célula ou son incompatibles. Que contestades? Que sí. Que se poden atopar Que sí que se poden, verdad? É moi fácil. Onde poden estar? na vegetal. Perdón? Na vegetal. Na vegetal. As células vegetais poden ter mitocondrias e cloroplastos. As animais non, pero os vegetais sí. Ben, vamos ca última pregunta, 5. Bueno, última non. O sea, si de 8 collemos 5, pero podemos collelas no orden que queiramos, eu vou facelas todas. Este problema o fixen eu, e o tendes en vídeo, vos lo vou enseñar agora. É un problema de 2 xenes. Vos aconsello que o intentedes sós, é moi fácil, é sobre as cataratas e a fragilidade dos osos. Dice que estes 2 caracteres son dominantes, entón tendes que empezar tomando os datos. Se as cataratas son dominantes, empregades a letra que sea. Teño o vídeo que o teño grabado, vos lo vou compartir tamén a vos, pero yo fuxen pos de cuarto. Entón, aquí... Vedes a resolución do problema ou non? Sí. Sí. Bueno, pois mirade, aí teño os datos tomados. Empreguei a F. Se non vos dicen unha letra, podedes usar a que queirades, pero evitade letras que se parezcan. Como sempre, se toman os datos, voulle dar un pouco vídeo. Bueno, nese vídeo vos explico todo con calma. O vou a colgar tamén no blog, no vosa entrada, para que aqueles que non o entendan ben o vexan con calma. Pero aquí está resolto o problema hasta o final. E vos explico como tendes que facer os gametos e como tendes que facer todo. Entón, aqueles que vedes os gametos, aqueles que o entendedes,
pois mellor. E os que non nos entendedes ben, non hai excusas, vale? Porque hai unha lista de reproducción con resolución de problemas. Entonces, ahora non me paro porque vou subir o vídeo nesta mesma entrada da clase de hoxe, vou subir o vídeo da clase e subo ese vídeo da resolución do problema para que o podades comprobar. Porque, por exemplo, Gándara, sempre me dices que tes problemas cos problemas de xenética. Pois calquera de vos aconsello, primeiro, intentade o facer sós, porque mirade, en unha sabau, se dominades os problemas de xenética e tendes un problema ou dous, podedes ter un 4. Moi fácil, Entonces, se non vos gustan ou vos parece que son difíciles, colledes outra cousa. Pero se vos salen ben, é unha pena que non nos fagades. O que os vou dar un consello, sede moi ordenados. Se vos preguntan, contesta xenotipo, son, fenotipo, tal, que vos quede claro. Outro día, algún problema que me mandastedes que estaban ben, pero fallabades moitas persoas na forma de tomar os datos. Hai que ter moito cuidado. Os caracteres recesivos, por convenio, empréganse sempre en minúsculas. Entón, non podemos inventar. Temos que facer o que nos dicen. Vamos con outra cuestión, que sería a pregunta 6. Que diferencia hai entre estes pares de conceptos? Xen e alelo. Sabedes a diferencia ou tendes dudas? Este silencio, creo que non que tenéis dudas. A ver, xen. Xen é un fragmento de ADN que ten información para determinar un carácter. E alelo é cada unha das posibilidades que poden ter os xenes. Entón, podes ter, cando tú pos no problema, gen A, pois a grande e a pequena, son as posibilidades que pode ter ese xen. Homocigoto e heterocigoto son os individuos. Cando un individuo é homocigoto, é raza pura, quere decir que para un xen, para determinar un carácter, ten 2 alelos iguais. Os 2 que heredou do pai e da nai, un de cada, son iguais. Heterocigoto, individuo que para un carácter ten os alelos distintos. Herencia dominante e herencia intermedia. Repaso. As dúas son tipos de herencia autosómica. Nos, na herencia autosómica, vimos 3 casos. A dominante, a intermedia e a codominante. A dominante é a máis frecuente. Que pasa na dominante? O heterocigoto manifesta o fenotipo de un dos homocigotos. Tú dices, a grande roxo, a prima blanco, a grande a prima roxo, se é o dominante. Se temos unha herencia intermedia, que tes que decir aquí neste problema? Pois que o heterocigoto manifesta un fenotipo mezcla dos homocigotos. Si un sería roxo e outro sería blanco, na herencia intermedia aparece un fenotipo novo, que sería rosa. E que é a herencia codominante? Non me pregunta codominante, preguntábame solo a dominante. Bueno, digo vos a codominante. Cando no heterocigoto maniféstanse os fenotipos dos 2 homocigotos. Entón, agora vou me ceñir o que tiñades que contestar. Na herencia dominante, o heterocigoto manifesta o fenotipo do homocigoto dominante, mentras que na herencia intermedia, o heterocigoto manifesta un fenotipo mezcla dos fenotipos dos homocigotos. Dudas? No. No. Xen autosómico é xen ligado ao sexo. Mirade, todo o que leve a palabra autosómico é que non depende do sexo. Entón, un xen autosómico vai nos 44 cromosomas que non son sexuais. Temos 46, non? Pois hai 44 que son autosómicos. Pois un xen autosómico, da igual o que sea, non depende do sexo. Non ten que ir neses cromosomas. Sin embargo, cando un xen é ligado ao sexo, quere decir que ese xen está contido ou no X ou no Y, nos cromosomas sexuais. Nada máis. Vamos ca pregunta 7. Describe un modelo de proceso industrial no que se utilizan os fermentos, que difícil, e indica como se denomina o proceso metabólico e o balance global. Que contestamos? Pois a fermentación. Ese é o proceso metabólico. A fermentación para producir cerveza, por exemplo, ou para producir derivados lácteos, ou para producir
viño ou calquer fermentación, elexides un. Fermentación láctica, para os derivados do leite, por exemplo, ou que queirades. Fermentación. Como se chama ese proceso? Se está. É un catabolismo parcial, as fermentacións. Entonces, non se obtén o máximo de enerxía. Lembrade que cando tú fermentabas un azúcar, unha glucosa, o estabas catabolizando no citoplasma, hasta ácido pirúvico. E dende aí, as diferentes fermentacións. E solo che daba 2 ATPs, que vos lo pregunta aquí, vos pregunta o balance global. Entón, tes que decir, na fermentación solo obtemos 2 ATPs. Por qué? Porque non funciona a cadea respiratoria. A fermentación é no citoplasma. Entonces, os NADH, sabedes que van á mitocondria para producir ATP, pero no caso da fermentación, a mitocondria non funciona. Entonces, solo nos daría 2 ATPs. A ver, dudas. Por favor, preguntad, que no pasa nada, al contrario. ¿No hay dudas? No. Última pregunta. En relación ca resposta inmunitaria, desenvolve brevemente estes conceptos. Linfocito B e vacinación. Que fácil. Por eso que é moi fácil tamén que o terceiro bloque sexa fácil, porque igual pensan que non lle deu a xente tempo de explicar. Pois mellor, que o tendes fresco. Un linfocito B é un glóbulo blanco que, ademais, fabrica anticorpos ante a presencia de un antíxeno. É responsable da inmunidade humoral. Xa está, completísimo. Que a vacinación é un tipo de inmunidade artificial activa. É unha medida preventiva na que nos introducen un antíxeno para que os linfocitos B aprendan a recoñecelo e fabricar anticorpos. Hai que decirlo así. Non hai que poner... No, perdón. Por eso te dan 2 puntos. Si lo pones como yo lo dije, sí. El tema es que vosotros pongáis a vacinación. E cando te ponen el virus medio muerto y entonces tu cuerpo fabrica y entonces, que es como escribís vosotros. ¿Estamos? Que no es lo mismo lo que dije yo. Vacinación, inmunidad artificial activa, medida preventiva, introduce en el organismo antíxenos atenuados para que os linfocitos B aprendan a recoñecelos y a fabricar anticorpos. Así es como hay que ponerlo, para que te den los 2 puntos. Si empezáis a poner vuestros desbarres, claro, luego salís de los exámenes, ¿qué tal? Ah, muy bien, muy bien. Pues yo no sé, yo me esperaba más nota. Sí, claro, pero es que luego hay que corregir todo lo que no ponéis bien. Y eso también lo van a hacer en la SABAU. Entonces, es fácil que veáis un examen y que digáis, ¡ay, me salió genial! Sí, pero luego a ver lo que pusiste. Entonces, vamos a hacer un esfuerzo por repasar todos. Os garantizo que si todos los vídeos que os voy a subir de exámenes los escucháis y os fijáis y atendéis, lo vais a hacer genial. Acabo de grabar un momento, salvo que tengáis alguna duda que queréis que aclaremos.